moi boas. Xurxo, ti que lle pides a un punteiro? Eu pido a un punteiro a unha gaita que se adapte ás miñas formas. Eu pido a unha ferramenta calquera que se adapte un pouquiño ás miñas formas. Sei que o normal é adaptarse, pero claro, eu veño de tocar a gaita desde fai 45 anos e teño unhas formas, incluso uns vicios, que non é o correcto, como dicen as normas ou os cánones, non? Pero eses vicios os teño e intento que a ferramenta se adapte un pouquiño a min. Para iso hai moitos artesáns. Si todos foron iguales, con un chegaría, pero hai moitos porque cada un se adapta un pouquiño ás necesidades dos seus clientes. É o que levamos buscando neste punteiro desde fai 2 anos, en distintas medidas, distintas posicións de dedos, e o que máis se adapta á miña forma de tocar foi este, un punteiro de sol, cumple cas miñas expectativas totalmente, e se adapta á miña forma de tocar, incluso os meus efectos, que os teño. Iso é o que busco nunha ferramenta, que se adapte dentro do que hai, un pouquiño a miña forma de facer. Teño unha aperta.